Na noite do ano 406, prodúcense as invasións bárbaras. Decenas de miles de persoas cruzan os límites fronteirizos do Imperio Romano, avanzando cara ao sur de Europa. Son tribos procedentes de Centro Europa e buscan lugares onde asentarse ante as dificultades que afrontan nos seus territorios. Tres anos despois, cruzan os Pirineos, internándose en Hispania. Son os suevos, os vándalos e os alanos. A luz das últimas investigacións e da man dos maiores expertos de Europa, dispoñémonos a explorar a creación, o auxe e a caída do Reino Suevo de Galicia. Foi un reino pioneiro en Occidente e, con todo, é o gran descoñecido. O período suevo non é un período tan oscuro. É un período sobre o que botamos nos moita oscuridade. Eu considero que o Reino Suevo foi un período moi importante. Se falamos de Galicia, na historia de Galicia, porque foi un período en que pasaron moitas cousas e que algunas delas pasaron por primeira vez en Europa, aquí en Galicia. En todas as historias que se elaboran en Occidente ou que a historia que nos coñecemos, hai sempre un certo finalismo. E isto dicimos que é unha historia finalista, na que vai haber vos malos e vai haber aqueles outros que, como son inconvenientes, se ignoran. Os suevos van a ser ignorados. The Sueben kingdom in Galicia is actually the only one of the smaller kingdoms that existed for almost 200 years. So this is quite an achievement, I think. El historiador es consciente que el pasado es voluble. Yo veía los libros de historia, el mundo antiguo acababa antes y el mundo medieval empezaba después, ¿no? La historia está llena de abusos, de falsedades, de relatos interesados. Todos los relatos son interesados. Otra cosa es que sean falsos. Cuando dominamos el presente, tenemos la intención de dominar el pasado para que nos justifique, ¿no? Esta é a historia do primeiro reino medieval de Occidente, pero tamén é un relato sobre como se fai a historia e sobre como nos la contaron.